Sabías que gravar ou compartir imaxes sen consentimento é ilegal? Os datos persoais abarcan calquera información que poida identificar ou facer identificable a unha persoa, como o seu rostro ou a súa voz. Agora ben, é posible usar as imaxes de alguén? Só co seu consentimento. Segundo a normativa europea de protección de datos, é obrigatorio obter un consentimento explícito antes de compartir imaxes, mesmo tratándose de stickers que inclúan a cara dunha persoa. Non facelo podería danar a súa privacidade e vulnerar os seus dereitos. Como protexer a túa privacidade e a dos demais? Pide permiso antes de gravar ou compartir calquera imaxe. Oculta datos identificables como rostros, matrículas ou tatuaxes. Configura adecuadamente a privacidade nas túas redes sociais. Se a persoa é menor de 14 anos, é necesario contar co consentimento dos pais ou titores legais. Fotografaronte ou graváronte sen o teu consentimento e difundiron esas imaxes. Primeiro solicita que as eliminen. Se non obtes resposta, podes denunciar ante a policía ou a Axencia Española de Protección de Datos. A túa privacidade é un dereito. Protéxea e respecta. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.